Hola, son Sebastián, guitarrista. Que tal? Son Gerardo, batería. Eu soy Juan, guitarrista. Son Juancho, baixista. Eu son Martín, o Notas, o cantante. E todos xuntos somos Del Otro Lado. Bueno, Del Otro Lado surge la idea de dos migrantes, Sebastián y yo, él es argentino, yo soy venezolano, la idea de un poco retomar lo que ya hacíamos en nuestros países. Somos un grupo que facemos cancións tirando sempre para o lado do rock. Respecto al nombre Del Otro Lado, pues eso, no sabíamos qué poner de nombre y como los dos somos del otro lado del charco, pues al final quedó Del Otro Lado. A factoría nos deunos moito da vida. Creo que hai moi poucos lugares onde se poida decir, ostra, totalmente gratis, temos local de ensayo, ben preparado, con con estudio de grabación. Agora solamente nos falta nada, poñer nos da nosa parte, crear uns bons éxitos e oxalá pois se cheguen ao mundo e que lles mole. Non te puedo olvidar. O Concello é o que nos apoia para poder facer os ensaios e grabacións, pero esas ensaios e grabacións, se non os escoita o público, non chegan a nada. Por iso penso que é fundamental dar as gracias aos locales que apostan pola música en directo. Eu teño unha pregunta que facerlle a Benja, que é unha persoa con bastante trayectoria, tanto no mundo do espectáculo, subido a un escenario, como tamén como promotor, enlazando co tema da música en directo, e, dende o meu punto de vista, houbo como unha caída bastante importante, pero é o meu punto de vista. Entón, gustaríame saber, Benja, que quizáis é unha referencia na comarca, que como ve el, non sei se lle ocurre algo, para poder dinamizala, mellorala, ou, o que sexa.